Boas noites de novo, benvidos á terceira e última entrevista electoral desta noite na que temos a única muller aspirante á alcaldía de Lugo, Olga Louza, aspirante por Ciudadanos. Boas noites e benvida. Boas noites, Salomé, que tal? Comezaremos a falar do programa electoral de Ciudadanos. Comezo preguntándolle pola xestión pública que defenden no Concello, xestión directa ou a través de concesións? Bueno, o noso equipo desde Ciudadanos en Lugo creemos que unha das nosas principais prioridades que temos na hora de xestionar o Concello é controlar exhaustivamente o gasto público. En isto entran os servicios públicos, por suposto. Nos creemos neste momento que existen servicios que sí que se poden xestionar dunha forma máis eficiente e eficaz de forma directa, como poden ser o servizo da hora ou o servizo da grúa municipal, e outros por empresas especializadas. Pero sempre, en todo momento, que esas empresas públicas, os seus contratos levense a cabo conforme a lei. Pero, de todos modos, nos creemos que no momento oportuno, cando calquer contrato teñase que revisar, farase para cumprir con esos requisitos de eficacia e eficiencia. En canto aos servizos sociais, que é unha das patas do estado de benestar que tanto preocupa os cidadáns agora, que aposta teñen polos servizos sociais? Bueno, os cidadáns, a súa principal política e a súa principal acción son os cidadáns. Creemos que todas as políticas que se leven a cabo desde o Concello teñen que estar dirixidas ao benestar de cada un dos cidadáns de Lugo neste caso. Como se vai a levar a cabo? Pois neste momento o que máis nos preocupa é a calidade de vida desas persoas que se encontran en unha situación pois de máxima necesidade. E, polo tanto, os nosos recortes que imos a levar a cabo noutras medidas no Concello, queremos que se cubra as necesidades de forma inminente desas familias. A partir de aí tamén temos en conta as persoas que se encontran en unha situación de dependencia ou de terceira edad para ter un control exhaustivo sobre a súa situación. Por calquer necesidade que xurxa, temos que controlalos porque están solos, viven sós. E despois tamén consideramos que unha parte moi importante son os nenos, as familias. Eu, como son mai, para min ten a máxima preocupación. Bueno, hai moitas medidas no ámbito social. Falamos nun debate de auxilio a creación dun centro cívico, un centro cívico que consideramos lo que é necesario porque neste momento hai moitas asociacións que están en Lugo realizando as súas actividades e que non contan con medios materiais, económicos para levar a cabo as súas terapias, as súas actividades, e nos queremos concentrar nese centro cívico a axudales a facelas, e tamén, por suposto, que sexa para todos os cidadáns de Lugo, que se poida levar a cabo diversas actividades culturais, formativas, apostar pola política inclusiva. En canto falaba de nenos, conciliación, que propostas levan? Un tema complicado. Bueno, o tema da conciliación laboral exixe un compromiso por parte de todos, non só do Concello, pero, bueno, neste caso o Concello de Lugo creo que levou a cabo unha boa política, pero creemos que se pode mellorar. Neste momento temos 4 garderías, 2 de xestión directa e 2 de xestión indirecta. Nos creemos que a medida que temos que levar a cabo a medio prazo, non ahora mesmo, é unificar a súa xestión para que non haxa ninguna diferencia entre as dúas. E aparte tamén consideramos que algo que é necesario, que non existe agora, é o transporte. É unha forma de contribuir á conciliación laboral e familiar. Isto, claro, ten que estudiar a súa viabilidade presupuestaria e ten que ir unido a unha contratación de máis persoal. Todo isto témolo encima da mesa e levarase a cabo no momento que podamos estar dentro e apostar polas nosas propostas. En canto a mobilidade, polo transporte, que propostas levan? A ver, o transporte creemos que necesita un cambio. Ahora mesmo está a punto de aprobarse o novo contrato e creo que hasta dentro dun ano así non se pode facer ninguna modificación. Hai que revisalo. A frecuencia e as rutas teñen que ser revisadas porque cóstanos moito tempo esperar por cada autobús urbano, hai que facilitar a viaxe de cada cidadán que quera ir a calquera zona de Lugo. A partir de aí, esa é a proposta, revisar o transporte urbano, as frecuencias, sobre todo, e as rutas, e non olvidarnos da zona rural, que tamén deixámoslo un pouco a marxe, e hai moita xente que necesita ver a cidade, pois o hospital, as compras, pois hai que facilitarlles que poidan achegar con máis facilidade ao centro. En canto a outros transportes alternativos, como outras forzas políticas, ven o do carril bici como que sí ou non? Sí, a ver, a aposta de Lugo eu creo que vai nese sentido. Hai que concienciarnos todos, non só desde o Concello. O Concello ten que apostar e fomentalo e temos que dar as facilidades. O carril bici, isto creo que vai dentro do noso plantexamento dunha planificación global da cidade, porque hai que facer o estudio que nos leve a esa viabilidade. Pero nós sí que apostamos pola bicicleta. Aparte, Lugo é unha cidade que é moi boa para utilizala, as distancias son curtas, o coche a veces non fai moita falta e utilizámoslo demasiado, pois vamos a contribuir a bicicleta aparezca nas nosas rúas, por suposto que sí.
En canto á cidade, o urbanismo, ese proxecto de cidade, que propostas levan? Bueno, Cidadáns, en Lugo está moi implicado coa nosa cidade, porque creemos que nestes momentos está paralizada. Nós temos unha planificación ordenada na nosa cidade e facémolo con visión de futuro. Creemos que Lugo ten que avanzar e hai que apostar polo futuro, pero non queremos grandes obras. Nos vamos a apostar polo mantenimento do que xa temos, cuídalo, porque, bueno, todos sabemos que hai zonas ou espacios en Lugo que necesitan un cuidado especial, pois vamos a dar ese cuidado. Despois, queremos contribuir a que o 5% pendente do Plan Xeral conclúase por fin. Vamos a revisar o PEPRI, porque creemos que ten que ser unha norma actualizada, coherente, que non haxa tantas diverxencias nesta norma. Bueno, despois, máis apostas nosas no tema do urbanismo, pois tamén temos o barrio da Residencia. Eu nacín ali, vivín ali, é unha das miñas grandes apostas. Quero que podamos sentarnos todas as partes implicadas neste tema, tanto as administracións públicas como os particulares, e non prometer ningún servicio en concreto, sino que o servicio que se acabe facendo sexa un proxecto consensuado por todos, que realmente guste a todo o mundo. Creo que o diálogo é fundamental, ten que partir de aí, consensuemos, dialoguemos para buscar unha solución que nos guste a todos. Eu coñecí un barrio de residencia que non se parece a nada de agora e dame moita pena. Creo que é necesario dinamizar aquela zona, volver a dar actividade. Hai moita xente que por circunstancias ou salir ao hospital de ali perdeu o seu traballo, pois vamos a contribuir a que volva a recuperar a súa actividade de antes. Falaba agora de traballo, propostas en materia de emprego. É a nosa gran preocupación, pero preocupación de todos os españois. Desde o Concello non é unha competencia puramente municipal, pero temos que tela sempre en riba da mesa. Cidadáns, a súa forma que cree que é máis convinte para levar a cabo unha política de empleo é a formación. Creo que a formación especializada para todos, para os xóvenes, para os maiores de 55 anos, para as persoas que están en situación de desempleo, é moi importante, porque gádelle un valor intrínseco ao cidadán, non só para enfrentarse á búsqueda de empleo, senón ao largo de toda a súa vida. E creo que en Lugo temos unha arma moi importante para contribuir ao incremento de empleo, que é a nosa cidade como un destino turístico de calidade. Temos que facer que a nosa cidade sexa coñecida fora, tanto a nivel nacional como internacional. Temos un entorno envidiable, un patrimonio histórico-cultural que non teñen en outras partes. A nosa gastronomía, pois apostemos por elo. Isto vai a contribuir a que, sin lugar a dudas, a nosa cidade se desenrole, crezca e aparezcan novas oportunidades de empleo. E, por suposto, non nos podemos olvidar das novas empresas, dos novos emprendedores. Teñen que ter facilidades, hai que axudarles. Eu, como emprendedora, tamén considero que temos que apostar por estas novas actividades. Hai moi boas ideas na rúa, pois vamos a contribuir a que salgan a flote e que conten coa nosa colaboración, por suposto que sí. De cara ao 24 de maio, cree que van a obter representación? Sí, estou convencida. Creo que Cidadáns está demostrando, non só en Lugo, sino tamén a nivel nacional, que ven para decir moito na política, neste caso na política municipal, que temos un proxecto que é sólido e que é concreto para aquí, para o noso municipio, e que a xente tamén está percibindo que fai falla aire fresco, alternativas distintas, que non sean destrucción, que sexan construcción, diálogo. Vamos a sumar, non a restar. Creo que Cidadáns ten moito que decir e vai decir moito na política municipal o día 24 de maio. En algunha entrevista lle oín que aboga porque goberne a lista máis votada. Pactaría con alguén Cidadáns, con quen sí, con quen non? A pregunta dos pactos é a que estamos oíndo todos os días. A nós non nos preocupa neste momento. Nos saímos a ganar as eleccións, o noso proxecto é para Lugo, e o tema dos pactos non é a nosa prioridade ahora mesmo, pero sí, podese dar esta circunstancia, somos conscientes dela, pero xa hemos ido demostrando cales son os nosos puntos de partida. Non imputados, lista máis votada e confluencia programática. Estamos vendo cos resto dos partidos políticos que estamos en debates, que compartimos, vendo os seus programas, pois que hai moitos aspectos e medidas que realmente confluimos, pois porque non se van a levar a cabo se realmente hai un interés real por leválas a cabo. Despois, o 24 de maio, sentarémonos, pero esas son os nosos puntos de partida. Pois non hai tempo para máis. Moitísimas grazas, Olga Louzao, por estar esta noite connosco. A vos, moitas gracias. E, como non, moitísimas grazas a vostedes por estar esta noite de 3 entrevistas electorais connosco. Seguiremos mañá con outras 3 entrevistas tamén electorais, así que non se as perdan. Boas noites.